de vivenda que merecía unha reprobación, pois lógicamente nesta moción que trae causa desa interpelación, obviamente imos apoyar esta moción nos dous puntos que plantexa, sobre todo no que atinse a reprobación da mesma, non? Si que unha mágoa que nin siquiera amose a sensibilidade suficiente a conselleira para estar aquí mentras sustanciamos esta moción, porque supónse que para un goberno que nos está a dicir reiteradamente que a súa preocupación fundamental son as políticas sociais, supónse que dentro desas políticas sociais un dereito básico fundamental, un dereito humano por enriba de calquera outro, sin ser a vida, seguramente será o termos ou garantizar o dereito a vivenda. O que pasa que se ve que a conselleira ten outras cousas que facer e non pode estar hoxe connosco. A verdade é que eu querría empezar esta pequena intervención con citando a relatora especial da ONU sobre vivenda, que sinala algo relevante respecto do noso Estado, e é diela que pasou de ser proveedores de vivendas asequibles a facilitadores de mercados financeiros. E di ela, que non é sospeitosa de ser unha marxista revolucionaria, que conciben a vivenda como un activo e non como un producto básico e fundamental, en definitiva, como un dereito humano que debe ser obxecto de preservación nestes días. Está claro que estamos a falar do artigo 25 da Declaración de Dereitos Humanos, e está claro que no día de hoxe este dereito no noso país aínda non se cumple. Respecto dos datos que se acaban de publicar do Consello Xeral do Poder Judicial, que van crescendo a medida que pasa o tempo, pois efectivamente na serie deste ano Galicia acada 1887 desafiuzamentos, cuestión que dende logo é máis que relevante, segundo reflicte os propios datos do Consello Xeral do Poder Judicial. Por tanto, se fora un goberno, insisto, preocupado por un dereito básico e fundamental como é a vivenda, sin lugar a dúbidas estarían emprendendo algunha das accións que dende a oposición e estamos a propoñer. Pero é certo que se facemos unha comparativa da reducción dos programas adicados á vivenda dende o maldito bipartito ata agora, pois veremos como así é imposible. Se vemos, por exemplo, o programa 451A no ano 2009 tiña consignados 54,6 millóns de euros o maldito bipartito. Na actualidade, ese mismo programa ten consignados 15,3 millóns de euros. Pero podemos tamén falar do programa 451B na época do maldito bipartito, 38,1 millóns de euros, e na actualidade, ano 2015, 13,6 millóns de euros. E no global das partidas que o preocupado goberno do Partido Popular en materia social adica ya esta cuestión, pois dende que gobernaba o maldito bipartito reduciron exactamente o 80% das consignacións orzamentarias. E aquí están a comparativa dos datos do bipartito, ano 2009, e a actual do ano 2015. Por tanto, os números son números e quedan efectivamente reflexados. Pero tamén é que poderíamos facer un relatorio das políticas de rehabilitación, que xa o fixo o señor Bugallo, decir, cero patatero. Sobre todo por unha cuestión, porque vostedes non creen realmente neste xeito de actuar, ni mesmo de intervir. Vostedes realmente, isto de ter competencias en materia de vivenda é un obstáculo, porque vostedes creen que o mercado debe ser o que interceda de maneira natural, como unha cousa que cae do ceo, realmente nestas cuestións. Pero, sinaladamente, hai factores que, dende logo, exixirían o cuidado e atención e a intervención pública nunha materia tan sensible como son a rehabilitación de vivendas, tendo en conta que temos en Galicia perto de 300.000 vivendas completamente baleiras. E é certo que respecto dos datos de rexistros de demandantes de emprego, de vivendas, tal e como reflicten os datos oficiais, xa o dixo o señor Bugallo, temos 15.423 unidades familiares que, segundo os seus informes, o plan Rehabita, efectivamente afectan a máis de 50.000 persoas que están demandando vivenda e que no día de hoxe están privadas dela no noso país. Por tanto, señores e señoras do Partido Popular, algo están a facer mal. E, dende logo, sí que remato, señora conselleira, facendo dúas reflexións. A primeira, que é do IGUS
Para que sirve o IGUS? Porque realmente para emprender e desenvolver materias que teñen que ver con vivenda e solo non. Pechen o IGUS, o digo en sentido irónico, non vale para nada. E en segundo lugar, a súa política de desafiuzamentos é a que se recolle no Plan Rehabita na súa páxina 35. E leo literalmente. Remate, o que hai que facer, e remato, é seguir afondando en medidas que extremen a protección das persoas. Cales son esas medidas? Pois non o sabemos. Supoñemos que estas que está reflectindo o señor Bugallo na súa proposta. Por tanto, señor Bugallo, votaremos a favor desas dúas iniciativas.